Porque a Deputación de Pontevedra ten agora un modelo diferente de actuación nas infraestructuras que pasa por un proxecto onde as persoas son o centro das actuacións. Non hai espacio máis democrático que o espacio público. O espacio público é un dereito das persoas. E hoxe aquí, pois, conquerimos, non? Que teñan ese dereito democrático a poder ocupar este espacio, poder camiñar con seguridade. Hai que recoñecer que aquí os pés para levar a cabo este proxecto non solamente foron institucionais, sino que hai que darlle un gran agradecemento ás asociacións de veciños que estades aquí presentes, porque sin eles posiblemente isto non sería posible, non? Eu quero agradecer moito á Deputación poder levar a cabo a obra, porque tal como dixo a presidenta antes, non foi unha obra sinxela, non unha obra menor, e hoxe estar aquí e ver que realmente ten o fin que buscábamos é bastante gratificador para ambas institucións e para as asociacións de veciños. O sea que moitísimas grazas.